Ambos errantes polo mundo andamos, dixo a muller. Daquela, as xentes silenciadas, as que lle rouban ata as palabras, recuperaron o alento, fixérono de golpe, souberon de contado o que eran, o que somos, transmatria, errante nunha humanidade errante, seres humanos que vagaron e vagan, que pularon e pulan, que morreron e morren, na procura do pan e da liberdade. Logo, a muller aquela, desafiando leis masculinas, sentenciou: toda a terra é dos homes e das mulleres, toda a terra. Foi evidente entón que ela xa non precisaba apelidos. Sempre será Rosalía, e había sinalar futuros e denunciar dores e injustizas, errantes polo mundo. A súa palabra induzou poderosa, precisa, contundente. Outra vez os vaisvéns da fortuna. Para lonxe me arrastran, afirmou. Así que axiña entendemos que os camiños nos igualan e os tránsitos nos fan humanos. Sí, ambos errantes polo mundo andamos. Elas e nós, ti máis eu, nosoutres. Camiñamos, marchamos, fuximos, e no medio do desamparo, da dor partida, do mundo deixado e do degoirado, Rosalía amosou o desconsolo de migrar e o afliximento de ficar. Tamén nos aprendeu a ollar, a saber, a ser. Dende entón, a nosa voz foi para sempre palabra de muller, no éxodo infinito, a nosa voz errante polo mundo, velaquí tal vez o inaudito. Rosalía, unha daquelas que debían ser silenciadas pola forza, daquelas que pretenderan enmudecer tantos deuses e leis dun heteropatriarcado opresivo, ergueu a palabra libre e entregounola. Será por iso que habemos ser unha anomalía, unha transmatria errante con voz de muller, unha nación errante que nos iguala no camiño coas desposuídes, ambas errantes polo mundo. Mais que de Rosalía agora? Vivimos tempos duros, sendo nos que resorden discursos de odio e medo, de cotío. Vemos homes que acenan carrases co seu dedo, berregan palabras de ferro. As vítimas son sinaladas polos verdugos. No entanto, desta transmatria, nos conservamos armas lilas contra a desolación. Fabricounas unha muller con versos irredentos. Vacinas contra a xenofobia que han formar parte do noso ADN. Seremos errantes a impedir que a arañeira do odio medre no corazón. Grazas a Rosalía temos o sangue envelenado coa fouteza das que foxen, infectado con versos que denuncian e nos fan ser as outres. A miseria está negra en torno deles. Ai, e adiante está o abismo, dixo. Sí, o abismo, cemiterios no mar, refuxiadas, asasinadas, o silencio. Creemos por iso en identidades errantes, aquelas que elixamos nós. Ninguén ha a decidir o noso xénero nin os afectos. Ninguén nos ha a retirar dereitos nin os a facer súbditas. Ninguén nos ha a expulsar de ningures, porque Rosalía instalou en nós a insubmisión de ser e un futuro para soñar. El serán ou seus versos un andazo? Insubmisión na denuncia da violencia e da violencia de xénero, que morden se acariñan, que cando miran queiman, que dan dores de arriba, que manchan e que enfrentan. Insubmisión contra o poder e o capital. Embárgannos todo o que non teñen, esas xentes con ciencia. Nin ten alma. Insubmisión contra quen coloniza, contra quen explota. Deronlle fel por bebida, peniñas por alimentos. É dicir, imaginarnos sen Rosalía é como dicir alentar sen ar ou vivir sen auga. É dicir, entenderémonos sen non saber errantes. Fagamos vivos os seus versos en cada persoa que foxe, en cada ser humano que chimpa un muro, que se bota ao mar, que decide o seu futuro e a súa identidade libremente. Levámonos no sangue a valentía de quen camiña. E grazas a Rosalía sabemos que as errantes tamén somos nós, contra o medo e a intolerancia, errantes polo mundo e sempre libres.